Gracias, señor presidente. Señorías, señor Balseiro. A verdade é que hoxe de novo temos un motivo de certa tranquilidade. A verdade é que dá un pouco de pena ser a última en falar e que a verdade parece que os temas do sector pesqueiro lle preocupan pouco aos diputados desta Cámara. Pero é que a verdade é que non é ningunha demagoxia, porque nos estamos a xugar moito. Onte á noite tuvo lugar un Consello de Ministros que durou máis de 20 horas na que se estaban tomando decisións moi importantes para a flota pesqueira galega. De novo volvemos a conseguir, gracias ás xestións do Goberno de España, unha maior flexibilización para os descartes. Hai de novo un acordo político en cuanto á flexibilización das épocas nas que entrarán en vigor a totalidade dos descartes, así como na exención que se nos aplicarán. Eu teño que pedir que agora isto volve de novo ao Parlamento Europeo. Creo que somos unha minoría, pero que temos a suficiente forza para pedirlle aos eurodiputados galegos que respalden os intereses da flota pesqueira galega. Nós, desde logo, así o vamos a seguir facendo. Máis nada e moitas gracias. Gracias, señora